Pois, nada, pois xa directamente a primeira pregunta. Como comezaches a interesarte pola historia? Ou porque estuve vendo e comezaches a estudar, bueno, estudaches peritos en Vigo, e como foi ese camiño ata chegar á historia? Bueno, mira, efectivamente, eu fiz primeiro peritos en Vigo, logo estaba na Escola Técnica Superior de Ingenieros Industriais, a Madina, na Castellana, e ali ingresei primeiro en comisións de estudiantes e logo na organización universitaria do Partido Comunista de España, estou falando do ano 67 e 68. Entón, mira, ao marxismo político que practicábamos nos, pois, naturalmente, lle dá moito relevo á historia, non? Aprendindo o marxismo, a importancia que ten a historia para entender o presente e o futuro. No propio 68, antes de que rematara o ano, volvín a Galicia, aquí pois ainda se ratificou ese interés meu pola historia, porque nos anos que seguiron, eu seguín coa miña militancia antifranquista, pois estaba claro que para entender Galicia había que acudir a historia, non? De feito, pasada a transición, anos 80, fixen a carreira de historia, é dicir, unha segunda carreira universitaria que rematei no ano 1986. Fíxate que a propia actividade, diríamos, de historia inmediata me fixo revalorizar a historia, aínda que todo hai que dicilo, eu escollín ingeniería simplemente porque son de Vigo e meus pais eran traballadores ali na fábrica de Vigo e tampouco tiña outra opción que era o único centro universitario que tiñamos en Vigo naquele entón, que era a Escola de Peritos Industriais. Claro. Bueno, entón, logo, no todo ese momento na historia, o sea, no teu transcurso durante o teu estudo neses anos de universidade, como chegaches ata as revoltas irmandiñas? Debeuse tamén a ese compromiso político que tiñas? Bueno, máis ben nese caso xa máis que político, porque uns anos ao longo dos anos 80 deixei a actividade política e dediqueime á universidade, a fazer a tese de doutoramento, todo eso, non? Entón, nese momento xa me movía no campo das diferentes correntes historiográficas, non? Por un lado, viña do marxismo político, que non é exactamente o mesmo que o marxismo académico, pero sí tiña, esa foi a miña influencia inicial, e logo me acheguei á Escola dos Anales, non? E a historia das mentalidades. Estuve durante varios anos indo a Escola de Altos Estudios de Ciencias Sociales de París, xa a principios dos anos 90, e entón con esa doble influencia, é dicir, marxismo, que quer decir historia social, anales, que quer decir historia das mentalidades, pois me animei a adoptar esa liña de historia social das mentalidades, que é unha mestura, digamos, de marxismo por un lado e de escola de anales por outra. Claro, non había mellor tema, non había para eso mellor tema que a revolta dos irmandiños, que foi unha gran revolta social, a máis importante que houve nunca na historia de Galicia. E por outro lado, claro, sentía unha enorme curiosidade por estudar as mentalidades, é dicir, a maneira de sentir, de pensar, de imaginar que tiñan os protagonistas da revolta irmandiña. Cadrou que a mediados dos anos 80 un profesor
que fora profesor meu na Facultade de Xeografía e Historia, Ángel Rodríguez González, publicara o pleito Tavera Fonseca, que era unha especie de arquivo oral onde os participantes na revolta Mandiña e os seus descendentes, 60 anos despois, pues fan memoria do que fixeron e, sobre todo, que era o que máis me interesaba naquele intre, por que o fixeron, é dicir, a revolta, en definitiva, que derrocou prácticamente todas as fortalezas dos señores feudais no reino de Galicia. Quería facer un paréntesis agora que comentabas, por exemplo, a túa estadía en París. Como é importante para un historiador ou para un investigador estudar dende outros ambientes foráneos a seu país? Bueno, é esencial porque, digamos, a historia como disciplina profesional, como disciplina académica, pues sigue unha evolución internacional desde o século XIX, desde que nace como disciplina científica. Por lo tanto, naquel momento, París, a Escola de Altos Estudios, era, digamos, o centro historiográfico de Europa, ¿no? Es decir, en paralelo, digamos, ou se cadra un pouco posteriormente, aparece a Escola Historiográfica Marxista Inglesa, pero nun principio, porque a nale nace no ano 1999, toda a renovación historiográfica da nosa disciplina é de origen francés, ¿no? Entonces, eu ademais, cando aterrizo en París e na Escola de Altos Estudios, pois xa, digamos, xa tiña investigado e redactado e presentado para a súa aprobación tanto a tese de licenciatura, que é o libriño a mentalidade institucional do Silvaniño, como a tese de doutoramento, donde apliquei a meu xeito, adaptado a realidade da revolta e a realidade da Galicia baixo medieval, digamos, todas esas orientacións que viñan do marxismo e da Escola de Anales. Por lo tanto, cando chego ali a París xa tiña unha experiencia anterior de investigación en unha liña paralela a que se practicaba ali, aos autores que conocín, como Jacques Le Gros principalmente, pero tamén outros, como Georges Duby, etcétera, pues xa os conocía de lío. En realidad, fun como becario postdoctoral e ao pouco tempo estuve ali como director de estudios asociados, todo eso no ano 90. Entonces, si se quere estar ao día de como se escribe a historia en cada momento, porque cada generación académica pues escribe a historia de unha maneira diferente, en un sentido que vai de peor a mellor, ¿no? Entón a mí me dá neste sentido un pouco de pena cando xente, ás veces amigos que se achegan á historia, etcétera, que veñen de outras profesións, que non teñen unha formación en historia e menos unha formación internacional e aplican, escriben de historia porque estamos en dereito e é moi importante que todo o mundo escriba de historia. A historia que vive neles é a historia que lle apetece, a historia non é monopolio dos historiadores profesionais, a historia é de todo. Entón me dá moita pena, decía, que entendan a historia como algo de, digamos, que fan as grandes figuras, que reduzcan o seu interés á historia política, á historia institucional, ignorando así con mayúsculas todos os avances da nosa disciplina nos últimos 100 anos, que descubriron a importancia da historia social e económica por un lado, e por outro lado a importancia das mentalidades da xente, buscando sempre, eso é unha característica do que se chama a revolución historiográfica do século XX, o protagonismo da maioría, o protagonismo social. Entón, me chama moita atención porque xente, ademais, que son de esquerda na súa práctica política, nas súas ideas, fan unha historia
conservadora, no sentido de que o único que les interesa son as institucións, a política e as grandes figuras, que polo regular son grandes figuras do sistema en vigor en cada momento histórico, non? E isto ven a conto de como, primeiro, de como é necesario formarse, fazer unha carreira, un máster, un doutoramento para facerse historiador, e como, ademais deso, é necesario ser moi autodidacta, buscar unha formación internacional que, claro, naturalmente a túa propia universidade pois non na que te formas non a proporciona, non? Tens que un pouco pola túa propia conta moverte, e para eso ademais a universidade, para os bolseiros e os historiadores novos, pois lle daban, pero espero que se volva, facilidades para viaxar, para ir aos outros a centros de investigación de outros países. Eso sigue sendo importante hoxe. No pasado, aínda máis, porque había centros de innovación historiográfica moi notorios en Europa, non? Hoxe menos, porque hoxe está máis fragmentada a disciplina, estamos nun momento de búsqueda de alternativas á historiografía herdada do século XX. Estamos pois eso, na terceira casi, na segunda década do século XXI. É un pouco distinto, e as redes sociais e a comunicación por internet facilitan que a renovación pois se espalle e poda estar en moitos sitios, algo que nos aproveitamos algúns para organizar Historia Debate como foco de renovación historiográfica a partir do ano de finais do século pasado. Realmente a Historia Debate é un fenómeno do século XXI, digamos, iniciado pois unha década antes, non? Pois, se queres, vou deixar a parte das revoltas en Mandías un pouco en stand-by agora, e xa que mencionaches o de Historia Debate, que, bueno, formas parte eso, a principal cara de él, que aportou esta organización nos últimos 30 anos, nos seus 30 anos de vida? Bueno, que aportou, sabes, fixemos 4 macro congresos en cada ano sacodeo dende 1993, aproveitando, digamos, a propia financiamento da Xunta, coa idea de unha peregrinación de historiadores de todo o mundo para analizar o estado da nosa disciplina. Foi moi interesante porque así nos enteramos como anda a escritura da historia no resto do mundo. Aquí xente de todos os continentes aos nosos congresos. Hoxe xa non é así, hoxe máis ben facemos eso mesmo de ser barómetro de como está a historia no mundo, pois nas redes sociais. Pero moi rapidamente nos demos de conta, xa a partir do primeiro congreso no ano 93, no Campo Sur aquí da USC, moi rapidamente nos demos conta que as tendencias historiográficas do século XX estaban esgotadas, ¿no? E entonces eu tiña pensado unha ponencia que foi a que expusen ali sobre a necesidade de combinar a experiencia da historiografía marxista e da Escola de Anales, reflexionando sobre o resultado do Congreso e por este esgotamento das tendencias historiográficas vanguardistas do século pasado. Cambié e fixe un texto distinto que se chama La historia que viene, donde explico a necesidade de procurar un novo paradigma historiográfico. En aquel intre decíamos que se adapte ao tránsito entre o século XX e o século que ven, é dicir, o século XXI. 30 anos despois, eu podo decir que gran parte do que planteamos nese primeiro escrito logo transformouse nun documento colectivo, Manifesto Historiográfico de Historia a Debate do ano 2001, e eu fixe un repaso hai pouco, non sei, no ano 17, creo que foi, na Universidade de La Habana, que é unha das moitas que
sobre todo en América Latina, que se están relacionadas con a historia do debate, e aí fixen, digamos, un balance de en que se cumpliu daquele manifesto historiográfico do ano 2001, e se cumpliu unha grande parte, e outras están en desenvolvemento, e algunhas se resisten digamos, un sector da academia a que se materialice, porque despois digamos, do esgotamento da Escola de Análise da Historiografía Marxista volveu o vello positivismo historiográfico, pero con todo se ven pola vía de historia de debate, ven por outras vías tamén renovadoras, que non somos os únicos para nada, sino ademais nos congresos sobre todo procurábamos, digamos, tomar nota do que se está movendo en todo o mundo e logo sintetizándoos e concretando nesa alternativa historiográfica en 18 proposicións que foi o manifesto historiográfico do ano 2001. E logo vemos que o balance é moi positivo, que realmente fomos pioneiros en moitas cousas, empezando co traballo en internet, cando realmente casi ninguén o facía. O ano 1999, o segundo Congreso Internacional de Historia de Debate, xa foi a través de unha web, de listas de correo, etcétera, imagínate, etcétera. E hasta o ano 10 que non demos deste século, que foi cando demos as altas redes sociais, nós éramos casi os únicos que estábamos difundindo a reflexión e as experiencias en metodoloxía, historiografía, teoría, didáctica, en fin, dunha maneira colectiva, mundial, sempre mundial, a través dunha alianza entre a Europa Latina e a América Latina, e logo eso se generalizou a historia. A xente se queda moi sorprendida de que pois eso, no ano 1990 eu gravei o primeiro vídeo, foi unha conferencia sobre os irmandiños na igrexa de Santiago en Ribadavia. É moi habitual, de feito temos o canal de YouTube Historia de Debate, onde hai cerca de 500.000 de visitas, 400 ou máis vídeos subidos, pero naquele momento realmente fomos moi pioneiros nese aspecto e noutros. Por lo tanto, gran parte do traballo está feito, pero non de todo, porque o debate sigue sendo imprescindible, porque retornou o positivismo, porque a xente vamos, a los colegas se sentiron orfos cando a historiografía marxista e a Escola de Análise, pois eso, perdeu as súas cabezas e perdeu forza, perdeu pulo, e simplemente deixouse de innovar, primeiro nos lugares, nos focos, e logo pois na periferia, non? E iso vale igual tanto para historiografía marxista inglesa como, sobre todo, para a Escola de Análise. Foi aí cando decidimos nós, a partir do primeiro congreso, pensar coa nosa propia cabeza, aprender da revolución historiográfica do século XX e prepararnos para unha revolución historiográfica do século XXI na que estamos, nós e outros, en outras xeografías, non? O que implica ratificar en primeiro lugar, porque tende a perderse e tende a esquecerse, pois toda a crítica que fixeron Análise e marxismo ao positivismo, a esa historia, decían, epidérmica, superficial, puramente política, institucional, donde a maioría social non aparece como en última instancia a protagonista central da historia, sino determinados líderes, determinadas grandes figuras. Eso todo hai que recordarlo, pero ao mesmo tempo un pouco superar as propias limitacións das vanguardias historiográficas do século pasado, facer unha historia máis global, menos fragmentada, e aceptar o papel do historiador na escritura da historia, na historia entendida como ciencia. Este é un tema moi importante, porque o positivismo decimonónico e eso perdurou ao longo do século pasado, nos ensinou de que o historiador debía ser neutral, é dicir,
que simplemente traballando con fontes e con documentos, redactando os datos que se extraen das fontes de documentos, se fai a historia, claro, como sempre, centrada nas grandes figuras, nada máis. E eso era no mellor dos casos, unha posición epistemolóxica ingenua, e no peor dos casos, pois, respondía a unha intencionalidade non só historiográfica, sino tamén política, de reducir a historia ás grandes figuras. E quen fai a historia? Pois esos, os dirigentes políticos, os dirigentes culturais, os que crean ideoloxía, etcétera, ¿no? E entonces entón chegou a ser, incluso a pesar da experiencia de análise do marxismo, chegou a ser un gran secreto na nosa profesión, isto que vou dicir, de que o historiador é quen escribe a historia. Por eso, no manifesto historiográfico do ano 2001, sí, o primeiro punto di que a historia é unha ciencia con suxeito, nun doble sentido, o suxeito social, que hai que seguir recordando, que a historia fai a maioría da sociedade e naturalmente as grandes figuras, pero por este orden, sobre todo se queremos buscar explicacións profundas do acontecer histórico. E o segundo, e iso é o novedoso cando falamos de ciencia con suxeito, é saber que quen escribe coas súas virtudes e defecto a historia, o historiador, e o que ten a última palabra. Non son as fontes que teñen a última palabra, nin poden tela, porque a non falan solas, son parciales en si mesmas. Por exemplo, estamos falando de sociedades históricas, na maior parte dos casos analfabetas, non? E, polo tanto, as fontes escritas só reflexan, digamos, unha élite da sociedade, etcétera. Entón, eso todo hai que sabelo, hai que practicar unha historiografía crítica e autocrítica, e saber que o historiador escribe a historia, para ben e para mal, pero, en general, para ben. Pero dependemos, a hora de avaliar a historia que escribimos nas universidades, nos centros de investigación, hai que ter en conta, primeiro, o que aporta a formación técnica, metodolóxica, historiográfica do propio escritor da historia, dos propios historiadores, porque este é moi variable, non é o mesmo na época de Murguía ou de López Ferreiro, que todo sabemos agora de como escribir a historia e como aproveitar as fontes para escribir a historia, pero tamén o historiador introduce na historia a ciencia, na historia que se escribe, introduce os seus propios valores de todo tipo, desde religiosos, políticos, como valores en general. E iso hai que sabelo, porque senón vai so unha pátina de neutralidade o que nos poden estar dando gato con liebre. E en calquera caso, se hai dúbida, poñer a historia a debate. Porque se o historiador leva a historia que se escribe, aparte do rigor do traballo con fontes, con documentos que nos aportou positivismo e ao que non podemos renunciar, o historiador leva a historia que escribe todo, consciente ou inconscientemente, todo o que pensa e todo o que sinte. É dicir, desde ideoloxías hasta maneiras de pensar ou de vivir a religión. Entonces, ás veces, con bastante frecuencia, sobre todo se tratan de fenómenos recentes, hai que poñer a historia a debate, porque sobre os mismos documentos hai interpretacións que poden ser moi dispares, e a solución para iso é poñerlo a debate, e do debate ten que surdir un consenso. Naturalmente se vai vendo aquelas posicións que son máis asumidas polo conxunto da profesión, e eso sería o ideal, ou polo conxunto da sociedade, e outras que quedan como máis minoritarias. E no caso do consenso académico, aí nos beneficiamos, porque unha cousa non quita a outra, de que no campo profesional é moi difícil caer na manipulación burda da historia, cousa que a mellor fora no ámbito político ou entre os divulgadores da historia pois é máis fácil, porque non teñen que responder ante nada nin ante nadie,
normalmente teñen outra profesión, son xornalistas, son novelistas, etc. Sin embargo, o historiador ten que responder ante un medio profesional, ante un medio académico, e teña unha idea ou outra, e sabe que está obrigado a non manipular os datos que ofrecen as fontes históricas, o cual dá unha base moi boa para desenvolver debates, por exemplo, sobre a Guerra Civil Española de hai 80 anos, que aí ten habido últimamente, co rearme ideolóxico da dereita máis conservadora de en España, verdadeiras manipulacións do que foi a historia da Segunda República e do franquismo en favor de unha idea, pois eso, moi conservadora, a veces incluso ultraconservadora, pero claro, no medio na universidade eso ten unha influencia moi reducida, porque teñas as ideas que teñas, estamos nunha democracia e na universidade tamén funciona a democracia, pois teñas as ideas que teñas, non se trata de ocultalas e facelas valer sin que se entere ninguén, senón expoñela, eso non ten ningún problema, pero ten que pasar por un contraste cos datos coñecidos. Logo podemos discutir si esos datos teñen tal ou cal interpretación. É dicir, digamos que o primeiro punto da proposta de historia de debate que defendemos que a historia é unha ciencia con suxeito cognoscente, pero ciencia, que non somos por modernos. É dicir, que o resultado das nosas investigacións ten que ver coa realidade, son aproximacións cada vez máis, digamos, cercanas do que aconteceu no pasado. Claro, a verdade absoluta non existe tampouco en historia, salvo no ámbito da religión, que a que todo o mundo ten dereito, pero estamos falando de unha historia científica e unha actividade académica. Por lo tanto, ciencia con suxeito é a primeira aportación de historia de debate. Un cambio na idea de compromiso de historiador, que sobre todo o marxismo, pero en menor medida, pero tamén a Escola de Anales puxeron en práctica no século pasado, e cambiando o compromiso, digamos, ideolóxico político por un compromiso de valores. É dicir, porque afortunadamente a globalización tamén é unha globalización de valores, e esos valores poden servir de referencia para unha historia que sobre un feito determinado que teña o máximo consenso tanto no ámbito da profesión como no ámbito da sociedade. É dicir, é moi fácil conseguir o consenso no ámbito de valores que universais, que compartimos e que incluso teñen valor xurídico en bastantes casos, pois é máis fácil chegar a un consenso con un compromiso relacionado con valores que con un compromiso relacionado con unha ideoloxía, sea marxista, sea nacionalista, seña conservadora, seña o que seña, o que tamén deben existir e gusten ou non, están no debate, tamén no debate historiográfico, pero estamos falando de que o traballo do historiador puramente de despacho, de arquivo, por un lado, e o traballo do historiador na sociedade, por outro lado, producira o maior consenso de que os nosos análises sobre realidade pois sintonicen o máximo posible con o resto dos nosos colegas e cos asentes sociais actuais. Nos, en Historia de Debate, somos partidarios de alongar o obxeto da nosa investigación ata o propio presente, superando ese mito positivista que decía que teñen que pasar 50 anos para que o historiador pois poida afrontar digamos con imparcialidade un feito histórico. Primeiro, non é certo, hai feitos históricos que aconteceron, falamos da Guerra Civil, que foi hai 80 anos, e outros incluso en calquera época histórica que están suxeitos a un debate non só historiográfico grande, sino un debate social e político grande. Por lo tanto, o que hai que facer coa realidade que vivimos é estudiala dentro do ámbito da historia, o cual nos diferenciaría dos sociólogos, dos politicólogos, dos
nacionalistas, etcétera, pero co mismo grado de rigurosidade cos datos da realidade que temos cando facemos unha investigación sobre a Idade Media ou outro período histórico e sabendo que todos os análisis de historia inmediata, por moi ben fundamentados que estean históricamente, pois van a suscitar un debate do que non hai que fuxir, porque eso é o que, insisto, alimenta os consensos. E por último, remato, eu diría como unha novedade, digamos, de historia de debate en sí mesmo, combinar a práctica empírica necesaria en calquer traballo de historia, ¿no?, de historia académica, con unha reflexión que pode ser puramente metodolóxica ou historiográfica, ou pode ser máis abstracta e máis teórica, é dicir, facer a práctica e a reflexión dunha vez, introducir máis reflexión nas obras de investigación histórica. E aí decía que é onde máis éxito tivemos desde o principio, é dicir, nestos, ponemos como unha referencia, nestos 4 congresos internacionales que fixemos, que participaron centos de ponentes e de xente que seguiu o congreso desde iba a Santiago de Compostela, de todo o mundo, pois aí solamente se permitían traballos sobre metodoloxía, historiografía, teoría da historia, didáctica da historia, historia inmediata, etcétera, o sea, traballos de reflexión. E moitos, pero a maioría probablemente dos colegas nosos que viñeron de outras universidades españolas europeas e americanas aos nosos congresos, por primeira vez reflexionaban e logo seguiron reflexionando. É dicir, que eso foi un grande éxito. E é moi importante porque o positivismo nos deixou ese lastre de pensar que a nosa profesión era como o que era practicar o que ahora se chamaba ciencias auxiliares de historia, a palografía, a diplomática, que son moi importantes, e cosas así, é dicir, o arquivística, todo eso, non, que son moi importantes esas actividades de tipo práctico, pero a historia académica é tamén unha actividade intelectual e se enriquece na medida que hai máis reflexión, trazando as hipóteses, escollendo os temas, interpretando, concluindo, traballando moito a metodoloxía de traballo, poñéndose ao día respecto a outras corrientes historiográficas que traballaron sobre o mesmo tema, é dicir, unha profesión que ao mesmo tempo de pragmática é unha profesión reflexiva, algo que para a socioloxía, para a antropoloxía, para outra a ciencia política, outras ciencias sociais se dá por feito, pero non tanto para a historia. Por eso que aí conseguimos un grande éxito, porque sabido a gran maioría dos que viñeron, colegas que viñeron nos congresos, pois por primeira vez fixeron traballos de metodoloxía, de historiografía, de teoría, moitos deles seguiron facendo despois. Comentabas antes que parte do que propoñíades no vosso manifesto dase na historiografía contemporánea, digamos. Quería preguntarche cales son esos valores que se adaptaron á historiografía contemporánea, cales non, bueno, en que consiste a historiografía contemporánea, que estás, por lo que entendín, por lo que te entendín, como nun momento de transición que está buscando a súa, digamos, identidade. Bueno, pois realmente xa o dixen nas miñas últimas palabras, non? Unha historia, o que pasa que quería insistir agora un pouco máis. Primeiro, unha historia donde o historiador contase máis, de unha maneira explícita, o sea, sin caer nesa ingenuidade de decir, bueno, o historiador non intervén, simplemente utiliza as fontes, etcétera. Eso que estaba medio perdido pola
polo retroceso final e polo fin de como correntes activas da Escola de Análise do Marxismo, eu creo que o reivindicamos no Manifesto Historiográfico, creo que se conseguiu para unha parte da historiografía claramente. Outra é retornar ao compromiso contra a posicións máis, pero ao compromiso social e político dende a profesión, que como moitas desas cousas non se trata de algo que o propuser a historia de debate e outros dentro e fora da nosa rede nos seguiran, non, se trata de cousas que estaban no ambiente, é dicir, que nos simplemente pusémonos en un papel negro sobre blanco, e outros sin coñecer ao mellor ou sin estar tan influidos directamente por historia a debate, pois foron na mesma dirección. Igual no tema do compromiso hai un retorno, fíxate, en España clarísimo ao compromiso historiográfico, clarísimo, tanto entre os historiadores, digamos, de esquerda como nos historiadores de dereita, probablemente máis nos segundos que nos primeiros, sobre todo alrededor cando se planteou eso de recuperar a idea histórica de España. E en todos os casos non se trata de un compromiso correa de transmisión de un partido ou de unha ideoloxía política, sino se trata de aportacións desde o punto de vista da propia profesión. Logo, o que nos chamamos hai 20 algo de anos historia inmediata, antes se viña facendo como historia do tempo presente, como historia actual, pero sempre nunca se concentraba na historia vivida, na historia do presente, senón, pois eu que sei, no caso de España chegaban ata a transición, no caso de Francia ata a guerra de Argelia e cousas así. E agora podemos decir que co rótulo de historia inmediata ou de historia do presente ou de historia actual, etc., se está xa intervindo como historiadores nos debates e con un enfoque de historiador nas cuestións do presente. Outro éxito importante. Quizá algo menos no tema de reflexionar máis, non? Sí. Pero a mellor se trata de unha influencia miña como coordinador do Congreso de Historia e Debate. O último se fixo no ano 2010 e se tocaba facer o quinto co Xacobeo 2021, pero saber imposible no ano 2022 tamén, porque os congresos trata de congresos presenciais e non estamos co problema do COVID como para facer estas cousas. Pero bueno, de todas as maneiras hai menos das que nos gustaría, pero hai bastantes revistas e encontros de historiografía polo mundo. Aunque de todo isto, digamos, o que máis probablemente, do que máis podemos presumir, aparte de eso, de interesar aos colegas na reflexión, en eso de superar a fragmentación da nosa disciplina e facer unha historia máis global, non? Bueno, paralelamente apareceu en Estados Unidos a historia mundial como historia global, que era unha idea dos anos 70 que ali recuperaron e que nos introducimos no noso último congreso. Por lo tanto, volve unha historia global, non como esa historia universal do que se estuda nas facultades, non, unha historia global quer decir que o obxecto de investigación non é o Estado Nacional ou a rexión ou a localidade onde vive, senón polo menos son polo menos os obxectos de investigación globais ou teñen un ámbito continental, intercontinental ou simplemente mundial. Eso que planteamos no seu momento está a orde do día hoxe. E en tercer lugar, o que xa dixen ao principio, sendo pioneiros de facer historia digital
en todos los ámbitos, pues podemos, claro, vanagloriarnos de que hoxe é algo asumido completamente, non solamente no campo da historia, no campo universitario en general, e ademais que sufriu unha aceleración moi grande nestes 2 últimos anos de pandemia, en que parte da docencia pasou a ser a distancia. Non quero decir que fora unha idea nosa, quero decir que a idea estaba claramente no manifesto de Historia de Debate. Hai un tercer aspecto, porque non todo foron logros, e os logros non dependen de que nos vayamos nesa dirección, ¿no? Sí. Sino de que a historiografía vaya nesa dirección. E así como no campo de facer unha historia mundial, no campo de facer unha historia digital, digamos que unha parte importante de historiografía internacional vai nesa dirección. Sin embargo, na terceira cuestión que vou a plantear, aquí hai menos avance. E que nos decimos, a historia, na medida que avanzou e madurou no século XX, se foi fragmentando cada vez máis. Hai moitos, unha proliferación de temas de investigación, hai unha super especialización da nosa disciplina, que choca co momento de globalización de todo, de globalización que vivimos hoxe en día. A revolución das comunicacións pois nos acostumou a entender o mundo de unha maneira máis global, non solamente xeográficamente, sino tamén a hora de poñernos diante dun feito, pois temos máis facilidade que no pasado, ou máis necesidade que no pasado de velo en diferentes ángulos, non? Ata agora a guerra de Ucrania, non? Estamos acostumados, os medios tamén nos axudan, pero que o mundo vive un momento de globalización, non solamente no ámbito xeográfico, sino no ámbito da maneira de sentir e de pensar o mundo que nos rodea. Por exemplo, na guerra de Ucrania estamos acostumadísimos a que se entremezclen, a que se mesturen os aspectos de tipo militar, de tipo político, de tipo económico, de mentalidade, en fin, sendo como unha guerra pola, no caso do punto de vista de Ucrania, unha defensa da identidade nacional, ao mesmo tempo unha guerra global, unha guerra de ámbito transnacional, e onde a mentalidade xoga moito, nos análises que nos están facendo do discurso de Putin por un lado, e por outro lado de Zelensky, non? Sí, dicen ben. Sí. Sí, bueno, pois entonces son espectaculares en canto a mentalidade do dirigente ruso e dos rusos que o apoyan, probablemente unha maioría da sociedade, e da Zelensky, pois nos dá tamén unha idea de esa mentalidade defensiva de identidade ucraniana na que participa a parte moi dinámica da sociedade civil de ali. Estamos acostumbrados a ver os feitos dun xeito global, onde o económico, o político, o social, o mental, o cultural se mesturan. E, sin embargo, os historiadores seguimos cada un na nosa especialidade, no noso nicho, non? Claro. Etcétera. Bueno, as especialidades son necesarias, non podes saber de todo, acabas escollendo un tema, etcétera, pero hai maneiras que o que nos defendemos pola vía de historia de debate, de facer aproximacións globais, porque hoxe pola revolución científico-técnica é imperioso ter un enfoque global, non? Están ademais metendo polos ollos e polos oídos e pola vista e polos oídos, por todos os sentidos continuamente, pero tamén no pasado
a realidade era global, digamos, menos que hoxe en día, pero era global, e non se pode entender con un enfoque solo político, ou solo económico, ou solo social, ou solo cultural, etcétera, unha realidade concretamente no que a mí me toca, pois unha realidade medial, que todo está mesturado, e entonces defendemos unha historia mixta como unha historia global, é dicir, das especialidades non podemos fuxir, pois mesturemos especialidades. Por eso, na miña investigación, que é de historia social e de historia da mentalidade, pois ás veces colegas teñen dúbida, bueno, pero tú que faz? A historia social e a historia da mentalidade, eu fago ambas as dúas cousas e outras máis. É dicir, porque cando podo entrar noutros terrenos, terreos as fontes me permiten, entro en outros terreos, porque na medida que combines fontes, enfoques historiográficos, temas a investigar, etcétera, naturalmente consigues unha aproximación máis fiable de esa realidade histórica. Eso eu comprobei, no, porque solo polo feito de mesturar historia social e historia da mentalidade, pois conseguín, creo, en base a unha fonte histórica excepcional como é o Cleito de la Fonseca, pois ofrecer unha nova visión do que foi a revolta irmandiña, baseado en fontes históricas e un enfoque, como digo, de globalidade. E iso non se está a facer. Esa é unha parte da proposta do manifesto e do que eu estou a defender tamén individualmente a través das miñas investigacións, onde se avanzou relativamente pouco. Hai quen, non sei, que fai poesía pensando que prosa, o ao revés, ese proverbio francés, verdad? Sí. Pero hai pouco esforzo nesa dirección, porque o sistema académico favorece a fragmentación. Cada un se especializa nunha cousa, non sale dela. É para nesa cousa na que te especializas para ser productivo, tens que mesturar, xa non digo con outras ciencias e disciplinas, no? Mesturar dentro da nosa propia disciplina con outras fontes históricas, con outras especialidades históricas, etcétera, no? E aí é onde nos queda moito por facer a nós e en general a historiografía actual no século XXI. É un gran reto para a historiografía do século XXI facer unha historia máis global, no? Non solamente no sentido xeográfico, non solamente no sentido da comunicación global, sino tamén no sentido de facer unha historia que concluya, digamos, que a realidad, que acepte que a realidad responde a diversos enfoques académicos, pero a realidad é unha, é dicir, nós traballamos unha realidad que é única, a vez piezamos, e logo cada unha, ás veces, personas diferentes, pois estudia este ou de outro, eu estudio a economía, outra sociedade, outro arte, outra mentalidade, etcétera, no? E logo se fan libros onde cada un fala do seu e ninguén concluye, ninguén sintetiza, e ni siquiera os manuais sobre o fan, porque simplemente en temas diferentes planteas enfoques ou temáticas diferentes, pero en esa dispersión desaparece a realidad que é unha. Con facer unha historia máis global é o reto para a historiografía do século XXI que está por facerse. Para min sería, digamos, o déficit maior da proposta de historia de debate, non porque a historia de debate non acertara, sino porque a historiografía en general non está menos madura para facer unha historia máis global que para facer unha historia digital. A min agora, que claro, pois antes era te invitaban para que foras a unha universidade a dar unha conferencia, nestes 2 últimos anos todos eran invitacións pois para dar unha videoconferencia. E entón preguntaba eu como sería a unha universidade mexicana, como sería tal, ver que plataforma usada, saber un pouco si estaban
ao día, non? E me dixen, non te preocupes porque non estamos dando clase todos os días a través de internet, polo tanto aí hai unha práctica generalizada, non? Pero para eso pues nos axuda pues o fenómeno da globalización digital que naturalmente invade todo, ¿no? Concretamente os 2 anos de pandemia, ¿no? Que obrigou a teleenseñanza e todo. Sin embargo, o que eu falo de facer unha aproximación máis global á historia, mesturando especialidades, temas en foco, é algo que ten que ser un esforzo do propio historiador individual e colectivamente. E aí pois non nos axuda, digamos, tanto como debería a realidade externa, porque, digamos, que como ciudadanos somos ciudadanos do mundo, ahora todos, solo hai máis que poñer o telexornales a te das conta que forma parte dun mundo, pero sin embargo como académico seguimos sendo, como me decía un colega da facultad unha vez, eu son eu e o meu tema de investigación, os meus libros e as miñas cousas, ¿no? Entón estamos nesa contradicción que espero que se vaya resolvendo para que a historia no sistema de ensino e de investigación, no sistema científico en general, siga xogando neste século no que estamos, o papel central que xogou no século XX. Falabas un pouco do mundo digital. Quería preguntarche, ademais de que exactamente a historia digital, tamén como influe aos novos medios de comunicación a hora de comunicar, a hora de divulgar a historia que se está investigando coa xente, e que papel ten o historiador nesa faceta, digamos, na divulgación e no contacto coa xente de a pé. Bueno, naturalmente a historia, vamos, o uso de medios digitais para facer historia onde está máis claro no tema da divulgación, no? É dicir, aí non, pero non só se trata de divulgar, se trata de investigar tamén en redes, non? Pero, bueno, ahora, se tú me preguntas polo tema da divulgación, sí. Que queres que che diga? Non solo polo medio, sino bueno, o medio son moitas cousas. Se tú eu teño unha página web personal con un centenar de artigos, ¿no? Que fun acumulando, que ten, non sei, 1 millón e pico, teño que ver o pico, un pico alto de visualizacións. Eso é moito, non? A página web de Historia de Debate ten 10 millóns de visitas, pero, bueno, claro, aí hai debates, hai material moito máis lixeiro que lle botas unha ollada, hai de todo, moitas cousas aí, pero, sin embargo, no meu caso, tamén sobre o tema do Irmandiño, hai, pois, mira, estuvimos actualizando a bibliografía multimedia en texto, audio e podcast, e teño 109 publicacións dende que empecé co tema dos irmandiños. Entonces, que quere dicir eso? Que con 1 millón e pico de visualizacións, pois imagínate a cantidad de xente que chegan esas publicacións. Claro. Isto eu fago a través dunha web personal, pero desde un punto de vista colectivo estamos facendo todos a través da Academia Edu. En a Academia Edu, digamos, os colegas pois suben artigos académicos, libros. O maior problema que ten e a ventaxa da web, pola miña propia experiencia, que chega non solamente aos colegas, que tamén, sino chega ao público interesado. Sin embargo, a Academia Edu chega solamente aos colegas. O sea, digamos que
pero a moitos colegas, o sea, é moi fácil atopar dun artigo pois un número de lectores moito máis elevado que o que tería a publicación nunha revista, nunha monografía académica, etcétera. Que algo está disparada a divulgación, tanto no ámbito do público en general como no ámbito académico en particular, está disparada gracias a Internet. Aproveitamos, os historiadores académicos pois non son o único que ten unha páxina personal, cos artigos, etcétera, pero son moi pouquiños, e aí está a responsabilidade dos medios de comunicación, e concretamente no caso do Oso, con Galicia Confidencial, con Historia de Galicia. Entón agora apareceron plataformas de difusión da historia non solamente a través de escritos, non? Sino que o máis interesante e o máis impactante a través de vídeos e podcast, ¿no? Sí. Entonces, en ese sentido, alá donde non chega, digamos, a historia académica, tedes que chegar os jornalistas ou outros que estades nas plataformas de comunicación que teñen unha digamos, unha dimensión de historia, ¿no? E aí hai de todo, mira, eu, por exemplo, nos podcasts, en ebooks, home, que quen domina o panorama dos podcasts de historia son os grandes medios de comunicación, ¿no? Sí. Como sabemos todos, ¿no? E tamén son os que se benefician e os que promoveron o interés polos podcasts de historia, que como sabemos a historia é o que máis interesa aos ouvintes de podcast, ¿no? Pois son os grandes medios de comunicación. E iso en que se traduce? Pois se traduce que o tipo de historia que difunden pois é unha historia tremendamente tradicional. Datas, lugares, nomes. Claro, non hai historiadores aí, ou hai historiadores que non chegaron a desenvolverse. A mellor é alguén que de formación fixe historia, etcétera, pero non aprendeu nada. Desde logo, en as clases de metodoloxía, de tendencias historiográficas, non aprendeu nada. Porque a mí me cae a alma, ao chan, cando ves o tipo de historia acontecimental, de grandes figuras, de grandes batallas, que é unha parte da historia, e eu non vou dicir que sea unha parte menor, pero para comprender, digamos, a profundidade da historia, as súas causas, as súas consecuencias, etcétera, hai que facer historia social, hai que facer historia das mentalidades, unha historia moito máis amplia, donde entre todo o conxunto da sociedade, non esa minoría que aparece nos podcasts ou nos vídeos de YouTube das plataformas de historia vinculadas a grandes empresas da comunicación, ¿no? E aí eu faría unha queixa en general, ¿no? Etcétera, porque, claro, no ámbito de Galicia non será isto que estou a falar eu, é dicir, ningún dos grandes medios dos medios de comunicación clásicos daqui, pois entraron neso, non? Eu creo que por non haber na TVG ni siquiera hai en fin, demasiado sobre historia de Galicia, non? Entonces, nese sentido, non hai nin canales de YouTube, nin podcast en ebooks e en outras plataformas, pero a nivel de España e a nivel internacional é abrumador que teñen máximos medios dos que non dispoñemos os historiadores a título personal que nos metemos nesos ámbitos. Con eso quero decir que para a divulgación da historia non vale todo. É dicir, que historia se divulga? Esa é a cuestión. Que historia e a que interese sirve? E outra é, que formación teñen os que escriben esa historia? Esa é a cuestión, porque
ás veces fago memes, non para na miña para meterme nos redes, non poñía en castelán. Para ser historiador hai que estudiar, porque tal como vemos, para algúns non hai que estudiar, calquera pode facer historia, pero que tipo de historia? Claro, eso, que tipo de historia? Entón, que tipo de historia temos que facer? Aí ten que haber unha responsabilidade social e incluso unha responsabilidade política, porque se lle ensinamos ao público máis amplio que a historia son as batallas, non lle vayamos coa paz. Si ensinamos que a historia son os grandes líderes, non lle vayamos con que teñen que participar, pois manifestándose, votando nas eleccións, etcétera. É dicir, que ten as súas propias consecuencias sociais e políticas que teñen que ver co presente, e que teñen que ver co mantenamento do presente ou coa necesidade de ir progresivamente a un presente mellor, é dicir, a un futuro mellor. Entón, ese é o problema que vexo, que non vale a historia que divulgar, non que tipo de historia estamos a divulgar, e con eso non quero decir que non haxa que ter en conta as datas, a xeografía, os nomes, o papel dos individuos na historia, senón que eso non pode ir en detrimento da maioría anónima que é, en definitiva, que decide a historia. Eu, ás veces, me pregunto, teño preguntado a algún, a ti te gustaría que te explicaran a transición da dictadura a democracia en España, como fan algúns, incluso de esquerdas, dicindo que eso foi ao advenimento da democracia en España foi algo que fixo pois o rei Felipe González, Santiago Carrillo e 2 ou 3 máis, negociando alá en Madrid. Non, porque ti sabes que non foi certo, porque ti estiveche na manifestación, estuveche en un instituto de cousas, sabes que a democracia foi conquistada e supuso un coste para bastante xente. Participaron neso nos millos de españoles, incluídos os galegos, nesa loita pola democracia. Pois se non te gustaría que te explicaran a historia así, fulano dixo isto e outro dixo aquel, se puxeron de acordo. Tampouco nos gusta aos historiadores, polo menos aos historiadores progresistas, tampouco nos gusta aos historiadores que nos expliquen a historia como un conto entre un e outro que fixeron e aquele que máis alá, etcétera, buscando que sempre o que se movía sempre nas esferas de poder, non nas esferas da sociedade. Por lo tanto, moito deso xa o dixeron a Escola de Análise do Marxismo, foi esquecido, volveu un pouco un xiro conservador ou unha historia máis tradicional, pero moitos estamos na idea de ir moito máis alá, incluso moito máis alá do que fixeron historiadores marxistas e das escolas anales, que fixeron moito no século que pasou, pero o século que pasou non é o século no que estamos hoxe. Bueno, quería entrar xa no tema das revoltas irmandiñas, que un tema no que destacas. Primeiro, quería retomar un pouco a primeira pregunta, segunda ou terceira pregunta que te fixera, que era por que te dedicaches a estudar as revoltas irmandiñas? Bueno, xa o dixen, sí, un pouco brevemente, para introducir a outra pregunta, basicamente. Despois, estudiei a escola a revolta irmandiña porque penso que do punto de vista social o acontecemento máis importante da historia de Galicia, visto como un fenómeno, digamos, de revolta, como un fenómeno revolucionario. Non hubo outra revolución, si é que se pode utilizar ese término, claro, para un movimento social, digamos, subversivo, de carácter tardo feudal, que eu creo que sí, non hubo outra, simplemente porque me pareceu un acontecemento clave para entender o final da Idade Media en Galicia e o comezo da Idade Moderna. Agora hai non sei, estudos, fai un mes ou así entrevistar a outro historiador
tamén de corte progresista, que comeza tamén da súa trayectoria estudar as revoltas irmandiñas. Dixera que non as vira tanto como unhas revoltas populares, posto que tivera máis presenza, digamos, as cidades que o campesinado, que digamos que hai certo mito sobre esa revolta campesiña. Isto é verdade, non? Cal é un pouco a túa posición, ou que é o que averiguaches ti? Non, mira, co averiguo eu é que a maioría dos uns 150 cargos dirigentes irmandiños de tipo local, provincial, o sea, que eran as dióceses, o General de Galicia, que teño documentado, a maioría eran campesiños, pescadores artesanos urbanos. É dicir, digamos, o primeiro grupo eran os campesinos, claro, naturalmente, estaban todos os alcaldes locais aí metidos. Mira, eu coido que non hai que debatir por debatir. Se hai unha razón seria, se debate. Se non, hai que buscar unha síntese. E a síntese para min é a seguinte. Eu creo que o protagonismo na revolta irmandiña, que foi unha revolta, digamos, nacional galega, é un protagonismo coral, ¿no? Donde cada grupo social xogou o seu papel. As cidades, efectivamente, e particularmente a burguesía urbana, xogou un papel importante porque son as cidades as que piden a extensión da Irmandade de Castela e León a Galicia e consiguen que no ano 1467 Enrique IV deu o seu consentimento para que se formen. E inmediatamente se estende por toda Galicia, e a estenderse por todo o reino de Galicia entra xa esa maioría campesina que é que xoga un papel decisivo na fase, no cambio de fase entre a formación da Santa Irmandade e a revolta contra as fortalezas. E aí onde o protagonismo campesino popular é clarísimo, e se trata do resultado máis históricamente máis relevante da revolta irmandiña. Non é a constitución da Santa Irmandade do Reino de Galicia en sí, porque eso existía xa en Castela, en León, en fin, existira non con ese ámbito tan amplio, pero en outros momentos en Galicia. O dato histórico máis relevante é que esas irmandades se transforman, digamos, nunha plataforma revolucionaria que derroca prácticamente a totalidade das fortalezas do Reino de Galicia. E iso se produce de unha maneira multifocal, así como a formación o período de formación das irmandades parte das cidades, por exemplo, en Santiago fixeron en Santa Susana unha grande asamblea de xente de hasta Negreira, ¿no? Pero a iniciativa é da cidade de Santiago. Sin embargo, na fase da insurrección contra as fortalezas, o protagonismo é disperso, é dicir, multifocal, é dicir, non é que empezara nun sitio de derrocamento e pasar a outro, sino que un pouco se empezaron a derrocar as fortalezas en varios sitios de Galicia por unha razón moi simple, porque os seus alcaldes, os seus señores se resistiron, e no momento de tomar as fortalezas, os campesinos, porque a maior parte dos exércitos irmandiños eran campesinos, simplemente a derrubaron. Entonces, e de feito, na primeira xunta de Melide, a Santa Irmandad, que hubo, pois, entre marzo e abril de 1467, inmediatamente de que terminaron de formarse en diferentes lugares, a Irmandade ali non se acordou o derrocamento das fortalezas, sino que se acordou que a Santa Irmandade tomaría posesión das fortalezas que se transformaran en niños de malfeitores, ¿no? Entonces, o protagonismo campesino e popular é central en relación co feito históricamente máis relevante da revolta irmandiña, que son o asalto ás
as fortalezas. Por lo tanto, hai unha maioría campesina e popular no que é na estrutura da Irmandade, por razóns obvias, e se as cidades é unha parte menor, e por outro lado hai un papel decisivo, pero home, por exemplo, que se me estou acordando, en Ourense, cando van a derrubar o Castelo Ramiro, xa empezaron no Ribeiro os derrubamentos de fortalezas así, deses datos así, ¿no? Entonces, nese sentido, hai un protagonismo político no comenzo das irmandades por parte da burguesía urbana. Logo hai un protagonismo social evidente de carácter campesino popular no momento que se estende ao conxunto de Galicia ese derruban as fortalezas, e nese proceso do asalto á fortaleza se crean uns exércitos irmandiños de maioría campesiña ata o final en 1469. É dicir, que o elemento motor de tipo popular da revolta irmandiña é fruto dunha alianza coas cidades, sobre todo coa xente común das cidades e dos dirixentes urbanos das cidades. Uns sintonizan máis, digamos, co protagonismo popular e outros menos. Un dos que máis, bueno, que sei, Nuno de Ausende en Ourense, que era un fidalgo pobre, etcétera, que o gran dirixente provincial da revolta irmandiña, pero en Santiago Juan Domínguez Juan Domínguez de Liñares, que era un mercador, era un nubés, en fin, importante, e igual Juan Vinagre, pero sin embargo ao frente dun exército de artesanos e de campesinos vai derrocando as fortalezas que se resistían na comarca de Santiago, incluso a veces un pouco máis lonxe. Outros non, en Ourense mismo, que é do que temos máis documentación de época, hai unha parte da Irmandade provincial, digamos, en fin, que claramente non chegaría tan lesos, ¿no? Pero si como se decía despois nas crónicas españolas que se dieron las hermandades de Galicia, pues eso foi por un impulse campesino popular antifortaleza, digamos, que foi asumido polas seguintes xuntas da General e, en general, polas direccións irmandiñas nas cidades e nas respectivas diócesis, porque inmediatamente viron a ventaxa que se tiña para eles, tamén para as cidades. É dicir, como unha gran alianza de sectores sociales, de clases sociales, populares e burguesas, porque incluso a propia burguesía, a pesar de que podían ter, pois, en fin, certo poder económico, local, etcétera, pois eran de alguna maneira parte do que consideramos modernamente todo, non? É dicir, no fondo, esa burguesía estaba tanto ou máis interesada que os populares en desfacerse dos señores feudais, obviamente. Entonces, hai unha alianza natural entre a cidade e o campo na revolta irmandiña, e logo hai tres aspectos máis de alianzas que explican non solamente que se mantivera durante 2 anos o poder irmandiño, sino explica ademais que non hubiera represión ao final, ¿no? Que a alianza rural-urbano xa o dixen. Outro é a alianza cos sectores baixos e medios da nobreza. Outro é a alianza cos sectores baixos e medio, digamos, dos señores eclesiásticos, quero decir, curas, pero tamén cabidos catedralicios que estiveron todos eles moi comprometidos coa revolta, empezando polo de Santiago. E en tercer lugar, pois ese tire a frosa que tiveron con Enrique IV, que ao principio lle mandaba cartas a Santa Irmandad que él nun principio autorizara, ¿no? Pero non facendo mención que
que se derrubaran alguna fortaleza na que podía haber malfeitores. O que pasa que os irmandiños populares e logo a Irmandade en general entendeu que en todas as fortalezas había malfeitores, en todas, ou dito de outra maneira, que os propios señores eran malfeitores, que iso o din outra vez no Preto Tavera Fonseca, que os cabaleiros eran os malfeitores, eran todos eles malfeitores, probado desprestixio absoluto da nobreza da alta nobreza que gobernaba naquel momento. Pois eu decía que Enrique IV primeiro pide que non derroquen a fortaleza de tal ou cal señor que era amigo del, que estaba no seu bando na guerra civil como príncipe Alfonso, etc. Non lle fixeron ni caso. Hai un intercambio coa xunta da general do reino da Irmandade de Betanzos, a xuntanza que fixeron en Betanzos, donde fan a isto que era moi medieval de obedecer pero non cumprir. É decir, que lle decía que non derribaran a unha fortaleza, pero eles obedecían pero non cumplían. Derribaron. Mira tú si a explicación está ou non está nese sector, nese mundo popular antiseñorial, antifortaleza, etc. Derribaron tamén as torres e fortalezas que pertenecían a algúns dos nobres pequenos e medios que participaban na Irmandad, como o comendador de Porto Marín, por exemplo, pero non foi o único. Non deixaron unha, non deixaron en pé nin as que lle pedían Enrique IV que non derribaran, nin as dos seus propios pequenos e a dos propios fidalgos e cabaleiros que apoiaban a revolta. Ben é certo que os cabaleiros que foron capitáns irmandiños, pois na súa maior parte pois non eran señores de fortaleza, eran segundóns, xente de, en fin, pero que podían ter algunha, non? E esa non se salvou en ningún caso tampouco da fortaleza, porque esa nobreza podía participar sobre todo no ámbito militar coa Santa Irmandade, pero non tiñan a última palabra. E quen tiña a última palabra eran os populares que inundaban as asambleas e os cargos da Santa Irmandad no conxunto do reino de Galicia. Por lo tanto, finalmente, Enrique IV, bueno, non lle facían caso, estaba moi abrumado porque estaba perdendo a guerra civil en Castela e, bueno, un pouco tamén por presións do seu entorno, como Fernando de Pulgar, o cronista, que foi quen redactou o documento, emitiu un documento do 6 de xullo de 1467, dando por vos os derrocamentos feitos polos irmandiños e pedindo aos alcaldes das fortalezas que se resistiran que as deixaran en mans da Santa Irmandad, que ben sabía el que o que facía con todas, sin excepción, bueno, se di que Pambre non a botaron abaixo, efectivamente aí está ainda hasta o día 12. Pois entón que os restantes que arrendiran a Santa Irmandade. Entón é unha alianza moi importante. Se cadra nos tres ámbitos a alianza que houve coa pequena media nobreza foi importante, porque desa pequena nobreza saliu a fidalguía intermediaria que transformouse na clase, digamos, dirixente de Galicia na época moderna. Moi importante o apoio das catedrais. Bueno, os bispos, pois estaba o arcebispo de Santiago Fusido e outros, pois, por aí, pero ou como estou estudiando agora a revolta irmandiña en Montevideo para un libro que estou terminando sobre Ricardo de Cela, e o bispo estaba en Sevilla, tal, e en todas as catedrais que tomaron o mando son da igrexa diocesana, foron os cabidos, e insisto, moi importante esa alianza cos cabidos, porque participaron elixindo diputados, dando cartos para a arca da Santa Irmandade,
incluso no caso de Ourense hai algún caso de que foi digamos de ir ao derrocamento do Castelo Ramiro, hai un documento que di o Coengo que iba un pouco porque o forzaron, non o forzaron nada, etc. Entonces, esa é unha alianza moi importante. E por último, unha alianza circunstancial coa propia monarquía que estaba partida en dúas, había bebés, etc. E Enrique IV non lle... Pois, bueno, para él foi un mal menor, cando tiña como tiña a coroa en risco absoluto, e non quedou descontento, porque a maior parte das fortalezas que derrocaron, ou unha boa parte das fortalezas que derrocaron, eran dos nobres que estaban apoiando a rebelión da nobreza de Castela contra él. Por lo tanto, bueno, nunha carta posterior ao Concello de Betanzos o felicita por ter sido, decía, cabeza da Santa Hermandad nos anos anteriores, é dicir, que moi disgustado non estaba Fiso, o que fixeron primeiro burgueses urbanos e a Igrexa e todos adaptarse a un vendaval que viña pois da sociedade civil, do fondo da sociedade, porque non é nada fácil atoparse unha revolución como esa na Europa da época. Eu solamente a compararía con a Revolución Husita en Bohemia, pero claro, se trata dunha herexía, tiña ante todo un componente religioso, etcétera, que adquire unha dimensión social, e aquí o componente religioso que existía, para eso lle chamaban a Santa Hermandad e creían nesa santidad da obra que facían, pero sin embargo xogou un papel menor. Por lo tanto, é un fenómeno, digamos, de como unha composición social completa, complexa, pero donde hai un protagonismo político por parte da burguesía, un protagonismo social por parte do campesinado e da xente común das cidades e das vilas. Hai un digamos un protagonismo militar por parte de os cabaleiros e fidalgos que participan na Hermandade, e como falaba do componente religioso, pois hai tamén unha participación religiosa pois nesa idea de que a Hermandade a mandou Deus para castigar aos cabaleiros, que está na crónica de Santa María de Iria, nunha interpolación que fai un clérigo de coro da Catedral de Santiago, que era párroco tamén por aí no rural, que representa un pouco ese cura de base que mandiño, que fai unha lectura, digamos, milenarista da revolta, etcétera. Hai que darse conta, cando falamos dese protagonismo coral, que en realidad Santa Hermandad do Reino de Galicia era unha comunidade de agraviados, explico eu, en calidad de justiciera dos irmantiños. Todos tiñan queixa e problema cos señores das fortalezas e coa oligarquía feudal, todos. E a Igrexa entre os que máis, porque esta Iglesia Trastámara que se iniciou por un cambio de nobreza que hubo despois da Guerra Trastámara en Galicia a partir de 1369, pues simplemente se expropiou por la vía de encomenda ou por la vía de usurpación simple, pois a maior parte das rentas eclesiásticas, dos mosteiros das incluso igrexas diocesanas de Galicia, non? O padre García Oro publica nalgún sitio que neses anos previos a Irmandade estaban a grande maioría dos mosteiros, pois, en fin, controlados pola nobreza usurpadora, non? É dicir, a Igrexa tiña todo que gañar coa
coa revolta irmandiña e co triunfo da revolta irmandiña. De feito, sobre todo os colengos, non, que se fixeron comando das igrexas diocesas e en general unha igrexa que fora víctima dos agravios que de esa nobreza tan violencia, pois eu creo que se ganou un respeto na sociedade galega que explica, digamos, a importancia e o consenso que tivo, entre outros motivos, claro, a Igrexa na época do antigo réxime. Eu creo que todos que participaron na revolta irmandiña gañaron, porque no plazo, no punto de vista histórico, sobre todo no cadro da transición da Edade Media a Edade Moderna, foi unha revolta triunfante. Todos os sectores que participaron gañaron. Claro, os que perderon absolutamente foi esa minoría de grandes casas señoriales que vivían máis do roubo que de outra cousa, cando que pelesaban entre sí por terras e vasalos continuamente, de maneira que implantaron unha anarquía unha anarquía en Galicia contra a que se rebelou a Santa Hermandade, porque o seu objetivo é entrar traer paz, xustiza e seguridade ao reino, e con estes lemas serviron para unificar toda esa alianza interclasista, donde o sector radical, digamos, non por unha cuestión dunha ideología, a veces non sei difícil pensar que non había partido nin ideología en aquela época, pois que desde un punto de vista da práctica social e das súas propias necesidades de supervivencia, a radicalidade de anos de ofensiva señorial estaba naturalmente nos vasalos, pero non se libraban ningún dos sectores da sociedade. No precio de la Fonseca preguntanlle a un, pero si Alonso de Lanzós non era un señor, sí, entón que non era rico, entonces claro, como é que estaba claro, estaba rico que estaba cos pobres, porque el sufrira tamén, eso o analizo en mentalidade justiciera dos irmandiños, sufrira tamén os embates de esa nobreza ascendente moi violenta. De feito, antes da revolta lle botaron abaixo as torres que tiña e ocuparon as terras que herdara da súa familia. Así todos eles teñen unha historia que contar. É dicir, teñen todos os que participan na hermandade unha historia que supón un sentimento de agravio con esa minoría da sociedade que eran esas familias que retrata Vasco da Ponte en el recuento de las casas antiguas de Galicia, que desapareceron na historia porque perderon todo o consenso social que foi acumulando pois o sistema señorial desde os séculos anteriores. Xa para rematar, quería preguntarche por que as revoltas irmandiñas teñen tanta relevancia ao nivel de identidade galega, na formación da identidade galega, e tamén por que habitualmente o medievo é unha época histórica tan relevante para a formación das identidades nacionales. Vamos a ver, o primeiro, porque teñe relevancia en Galicia a revolta irmandiña. Sí, en a propia identidade, digamos, de formación histórica, de formación da identidade. Eu, unha vez a Voz de Galicia, hai anos, fixo unha enquisa e o feito histórico máis coñecido foron os irmandiños. Sí. Home, aí houbo un acerto moi grande na época da Irmandade da Fala, transformar o término en español hermandinos, miembro de la hermandad, ¿no?, en irmandiño, que é un diminutivo afectivo, ¿no? E iso o fixo moi popular. E en general o pensamento galeguista difundiu moito a revolta irmandiña como feito histórico dende a época de Niceto e de Murguía, ¿no? E
para min debería ser a revolta irmandiña para os galegos como a Revolución Francesa para os franceses, salvando así, o sea, mutatis mutandis, cambiando o que houbera que cambiar. E para a cuestión da identidade da época medieval, bueno, a época en Europa de formación das nacións é a época medieval, non solamente en España, perdón, na Península Ibérica ou noutros, que sei, ou Inglaterra ou outros sitios. O que pasa que esas nacionalidades que se formaron nun primeiro momento, logo na época moderna, pois unhas se impuseron a outras, se crearon estados que donde predominaba determinada nacionalidade, neste caso noso a nacionalidade de Castela. Eu nun curso que gravei en YouTube, vamos, en vídeo sobre a historia medieval dos reinos hispánicos, dediquei, que non é nada normal, non? Dediquei unha lección ás identidades medievais de tipo nacional. Ao final houve realmente 4 fenómenos nacionais na época medieval na Península Ibérica, que é Galicia, País Vasco, Cataluña e Castela, non? Bueno, o País Vasco, como todos sabemos, ven de atrás, é un caso único, ben, pero o que coñecemos como nacionalidade vasca é como en Galicia e en Cataluña, nacionalidade medieval, e a vara de medir que temos é a formación dun idioma separado. Eso é o factor de identidade máis importante. Eu sei que agora pois se presta moita atención ao reino de Galicia. O reino de Galicia, que era un reino sin rei, pero expresa institucionalmente, digamos, esa identidade que existe na sociedade no noroeste peninsular, desde, polo menos, que podemos desde o principio da Idade Media. Eu creo que realmente a historia da formación da identidade galega na Idade Media parte dos suevos e termina cos irmandiños, diríamos, pero o momento esencial, ese é un dos motivos porque me levaron a especializarme na historia medieval. O momento esencial é cando se forma que é un fenómeno sociolingüístico donde entra historia social e historia cultural ou historia lingüística, onde se forma un idioma separado, que é o idioma galego. Ese é o momento clave de formación da nacionalidade, porque é onde entra a maioría da sociedade. É dicir, o reino, naturalmente, é un dos rasgos identitarios, pero da nacionalidade galega na Edade Media, pero na miña opinión non é o principal. O principal, e iso o superon ver os clásicos do galeguismo, é a formación da lingua. É a formación da lingua porque unha lingua que nace así por descomposición do latín clásico con latín vulgar, eso leva, é un fenómeno social donde entra toda a sociedade ao longo a partir do reino suevo e sobre todo no século 8, 9 se fai hegemónica unha lengua, oralmente falando, unha lengua diferenciada que é o galego, ou se queredes o galego portugués. E aí a lengua, se saben os filólogos, é un produto social, entendes? É un produto social, e iso é o que dá máis continuidade ao feito diferencial en Galicia ata ao longo da historia. Logo virá, digamos, un discurso político que promova esa nacionalidade, pero eso non pasa ata o século XIX. Mentras
Mentras se forma unha lingua diferente, unha cultura diferente, e unha sociedade e unha economía diferente, porque se chega a formar unha lingua propia en Galicia? Bueno, porque había unha sociedade diferenciada, con unha economía diferenciada, no noroeste peninsular, ¿no? E aí entran o que eu decía antes de cando falamos que hai que facer unha historia global, o factor social, o factor lingüístico-cultural, o factor económico, que o feudalismo galego non era o mismo que o feudalismo que existía no País Vasco, en Castela ou en Cataluña. O feudalismo galego ten unha característica moi peculiar, que é a xemonía, polo menos ata a guerra Trastámara da Igrexa, nese feudalismo, que ademais no momento de pasar o galego oral ao galego escrito, o papel dos mosteiros foi moi importante. En general os señores precisaban pois facer escritos porque estaban establecendo unhas relacións sociais basadas no foro, nun contrato, que tiña unha cláusula basalática ás veces, pero ante todo era un contrato, era moi avanzado para a súa época, non? E iso necesitaba que daba unha copia, se quedaba o señor, outra copia se quedaba na casa do campesino, e iso estaba na mesma lingua, que era unha lingua que era o galego, na lingua que falaban os campesiños. Na lingua que falaban os campesiños escribían, tiñan necesidade de escribir os foros, e logo facían poesía con a lingua que falaban os campesinos, porque a maioría da sociedade quen crea esa lingua. Entonces, o momento, claro, se eu digo que un fenómeno sociolingüístico, pois un filólogo pensará, bueno, a sociolingüística, non, é un fenómeno fruto dunha interrelación social a través da comunicación da palabra. E iso é un fenómeno complexo, global, etcétera. Simplemente falan diferente porque viven social e económicamente de xeito diferente, non porque non perteneceran ao mesmo sistema económico, etcétera, que regía na época en toda Europa, sino que facía dun xeito moi específico. Conclusión, que a historia medieval é moi importante para entender a historia de Galicia, porque é cando nace a nacionalidade. Por eso agora temos o fenómeno que a min me place, pero non lle gusta aos outros colegas meus, eu entendo motivos, non? Pero a mí me place, porque a mí son amigos de políticos nacionalistas que fan historia, pero sobre todo fan historia medieval, como o caso de Camilo por un lado, o de Paco Rodríguez, Camilo Nogueira por un lado, de Paco Rodríguez polo outro, amigos ambos que fixeron, bueno, que animan o debate, sobre todo polo tema do reino medieval, coas interpretacións propias, eso que falaba en algún momento anterior, que é tan importante, pois eso que neste caso, ainda non sendo historiadores de información, son historiadores de vocación, moi animados pola importancia que ten a época medieval para entender a identidade de Galicia, e que eu leo con gusto. No caso de Camilo, hasta fixe unha longa reseña que a él creo que non lle disgustou demasiado no seu momento, e no caso do libro de Paco Rodríguez, invertendo ainda outro día, teño que leelo, pero seguro que di cousas interesantes, aínda que non esteamos de acordo en todo, e a historia é de todos nese sentido, e dá gusto que haxa un tema donde políticos ou divulgadores ou xornalistas pois tamén escriban a historia, non? Porque iso quer decir
que a historia é simplemente moi importante. Bueno, os historiadores aportamos o que aportamos, que non é pouco, porque máis é a nosa actividade profesional, pero con gusto compartimos con o resto dos, non solamente dos que queiran escribir, sino tamén dos que queiran reivindicar a historia como o todo o movimento da memoria histórica, por ser por identificarse coas víctimas desa historia. A historia, a mí me gusta decirlo, a historia é de todo. E nós, desde o noso reconcho de historiadores de profesión, pois somos os que temos que aportar máis e mellor, pero claro, non pechándonos nos nosos despachos, nos nosos archivos, nas nosas bibliotecas, sino tamén salindo á sociedade a encontro de ese interés que existe. Conclusión que sin historia, sin a Edade Media, Galicia como nación non existiría. Pois non teño nada máis. Moitas grazas por atenderme, moi interesante todo, a verdade. E nada, iso, moitas grazas por atenderme. Espero que fose do seu gusto tamén esta pequena entrevista.